7 meses despois, o calvario de Pablo González non termina. Segue arrastrando as secuelas daquel fatídico 12 de abril no que un grolo de auga con gas contaminada con sosa cáustica lle causaría queimaduras de terceiro grao no esófago. No puedo comer nada de carnes, ni carnes rojas principalmente, salvo pavo y pollo. Y luego en tema de bebidas alcohólicas y gaseosas, eso ya totalmente prohibido. ¿Por la digestión o por qué? Sí, es un tema de digestión principalmente y de poder digerirlo el alimento con facilidad. Esta mesma semana, o xerente do bar sentábase no banquiño para defender a súa inocencia. Asegura que a contaminación non se puido ter producido no seu local. O problema veu da botella. Quedou claro e presentáronse probas. É imposible que esa contaminación se producise no meu local. Ademais, di que pode demostralo. A botella de auga estaba no frigorífico. Estaba fría e pechada. O cliente abriuna na mesa. Vese nas imaxes das cámaras. Non obstante, os responsables da empresa da auga non o teñen tan claro. Desde o termómetro puxémonos en contacto con eles e aseguran que revisaron toda a trazabilidade desa botella sen atopar ningunha incidencia, nin no mesmo lote, nin en ningún outro. Conscientes do dano de imaxe que este caso lles pode causar, centran todas as súas esperanzas na investigación da Policía Científica. Pero se o restaurante di que non ten culpa e a empresa de augas tamén, como puido chegar a sosa cáustica á botella? Unha historia que aínda busca os culpables, pero que ten unha clara víctima. E a víctima é Pablo, que aínda arrastra secuelas, non, Belén? Estás con el? Pois sí, Rocío, os feitos aconteceron fai xa 7 meses, pero aínda así, Pablo, aínda tes algunha secuela, contanos. Sí, a ver, físicamente ya me encuentro mucho mejor, pero sí que tengo sobre todo algunas restricciones alimentarias. No puedo comer carnes rojas, ni bebidas alcohólicas, ni bebidas gaseosas. Como recordas ti aquel día? Remontámonos ahora 7 meses atrás. Ti que recordas? Sí, a ver, del incidente, del momento clave, recuerdo que el camarero nos trae me trae una botella de agua, de cristal, de estas típicas de cristal de agua con gas, un tapón metálico, que yo recuerdo abrir allí, he hecho un vaso con hielo y limón y al primer trago ya doy un salto que ya fue el momento así más calma. Después, lo que vino después de ahí ya no recuerdo demasiado, ¿verdad? Tío, que sí que crees que recordas que esa botella estaba ben pechada, que igual o fallo foi da embotelladora, non do restaurante, porque obviamente non te acordas 100%, pero crees que estaba ben pechada. Sí, a ver, la botella la abrí yo directamente, pero bueno, si estaba sellada o no lo puedo saber porque tampoco me fijé, sé que estaba dura y la abrí normal como cualquier otra botella y es lo que te puedo decir, no puedo asegurar si estaba sellada o no. E despois diso, co primeiro grolo, xa como ben nos contas, notabas xa que algo pasaba, fostes para o hospital e estuvestes moitos días ingresado, Pablo. Sí, pues tuve unos 20 días, de los cuales 14 no pude ingerir nada por boca ni beber nada, estuvimos con alimentación parenteral. Ahora está tendo lugar ese proceso judicial, está lo seguindo, Pablo? Sí, a ver, los detalles un poco que me cuenta mi abogado, los sigo un poco de lejos. Yo sé que fui a declarar ya al juzgado hace un mes y pico, creo recordar, y sí que esta semana, porque me comentó mi abogado, fui el dueño del restaurante. Y no sé si van a llamar al embajador en el siguiente paso, o no te puedo decir. Físicamente xa nos contabas como estás, e psicolóxicamente, agora que, bueno, que se está volvendo atrás, estamos con ese proceso judicial, como estás ti? Sí, a ver, yo procuro no pensar tampoco demasiado en el tema y lo que estamos hablando, el tema del juicio tampoco lo sigo demasiado porque tampoco es algo que me interesa, aunque sí que quiero que se resuelva, pero tampoco me gusta remover demasiado estos temas que me traen malos recuerdos, entonces bueno, me va contando los detalles el abogado así un poco de lejos. Moi ben, moitísimas gracias. Pois aí quedan as declaracións de Pablo, compañeiros. Pois normal que este aínda en shock despois do sucedido. Unha aperta para Pablo, grazas por atendernos. Claro, aquí ten que haber un culpable, pero temos as dúas partes, Alejandro, é dicir, a empresa embotelladora, que falamos e son taxativos. Eles din que non foron, que veron a trazabilidade desa botella e que ese lote non estaba danado, nin eran responsables. E o restaurante di tamén que tampouco. Como se pode demostrar isto no xuizo? Quen é o culpable? Pois é complexo, sobre todo porque non debemos olvidar que no eido penal hai que demostrar a culpabilidade.
non estamos en plano de igualdad. Os investigados son presuntamente inocentes e, por tanto, haberá que acreditar se produce algún tipo de negligencia de relevancia penal. Ademais, que é evidente que poñer sosa cáustica nunha botella de consumo humano é se non outro delito, como mínimo é unha imprudencia, pero habería que demostralo. E non creo que sexa tan sincero. Porque outra cousa é a responsabilidade civil, é dicir, o indemnizar a víctima. En ese sentido, creo que non queda dúbida de que, en último termo, a responsabilidade é do local. A falo do diñeiro, da indemnización, do dano que sufre. Por qué? Porque ti consumes algo nun establecemento e tes a expectativa legítima de non sufrir un dano. Eso é así. Pero a responsabilidade penal coido que é moito máis complexa. Supoño que se fará unha investigación da trazabilidade dende a embotelladora a ata o empresa restaurante. dende logo a fixo, eles chegaron á conclusión de que non eran os culpables. O que pasa é que é máis eu vexo ben a trazabilidade dende a embotelladora ao local, pero antes de que se embotellen Nese proceso de distribución, non o sei, que pasou aí? Porque tamén o dono do restaurante, Pablo, di que el tampouco. Sí, bueno, non foi unha negligencia. Esta cuestión é un auténtico misterio, en realidade, porque nin as embotelladoras empregan naturalmente sosa cáustica para limpar as botellas, nin para esterilizalas, nin tampouco os restaurantes se lles ocurrirá, pois utilizarán para limpiar o local lixivia ou cualquier outro produto, non? Por lo tanto, o propio produto xa é un misterio en sí mesmo. Despois, claro, concorda a versión do propio cliente que di que fixo clac a botella ou abrila, coa do dono do local e tamén coa do camareiro que foi o que serviu na mesa ao cliente a botella, non? O que non entendo ben porque o xuiz aínda non estendeu ou ampliou a investigación tamén a embotelladora, non? Terá tempo, terá tempo. Está a tempo. Claro, estamos na fase de instrucción, non? Claro, Alejandro, estamos na fase de comezar aí. Probablemente teña máis que ver, supoño eu, este accidente, si que é un accidente, con ese suministro da auga a planta embotelladora, non? Que é o que decías ti, en esa fase do proceso. Estamos ante un auténtico misterio, sí. Só un comentario moi rápido. Estou convencido de que lle acabarán pedindo algún tipo de justificación documental á empresa embotelladora e terá que ser en calidade investigada, porque non lle poden pedir a unha empresa algo que lle poda perjudicar como testigo. É unha dúbida, Acabará Alejandro. sendo investigada. Se nun caso como este non chegamos a topar a un culpable, el vai ser indemnizado igualmente? É moi posible, e pasa moi habitualmente, que non se encontran culpables no eido penal, sobre ese procedimento, e a continuación se empeza a reclamación civil, que é moi distinta, porque aí a responsabilidade non é obxectiva, o sea, non é que sexa per se, pero é moito máis obxectiva, dende logo, que na penal, donde hai que acreditar unha responsabilidade. Entón, aí sí que el podería ser resarcido. Sí. José Manuel. Sí, no, bueno, estamos hablando de cuestións, xa estamos vendo, no, excepcionais, que é moi difícil, estamos como estades a decir, un proceso de instrucción, habrá que ver todo o proceso dende a elaboración hasta o consumidor final, onde estivo o fallo desa cadea, verdad, de protección do produto final. Ben, é certo que é importante que saibamos que existe dentro da web da propio Servicio Galego de Saúde, do Sergas, un área especificamente dedicado ás enfermedades de orixe alimentario, onde se nos explica tamén os protocolos que pode haber. Estamos a ver que agora estamos a falar da auga, non? Pero ten acontecido aí atrás en Lugo cos cafés, non? E os deterxentes que apareceron ali, coa salmonelose tamén, houbo neste xullo verano moita xente tamén nun concerto, verdad, en cesuras, é dicir, estamos a hablar de carne, de ovos, de mariscos, de peixe, de lácteos non pasteurizados, é dicir, o que hai que ter moitísimo cuidado, en fin, e sobre todo no caso de ter dúbida, informar rapidamente os Sergas e os servicios de saúde. Pois sí, porque son casos que, bueno, pues que os consumidores lóxicamente nos preocupan e sempre tranquilizador, polo menos atopar unha explicación, unha causa do sucedido.